Anuncian a lei de dependencia e o meu fillo ten acceso a unha vida digna na medida en que eu me poda consagrar a súa atención en corpo e alma. No que depende da Xunta, o meu fillo non ten ningunha axuda. Chegou o momento de empezar a confiar no futuro para o que todos os galegos estamos preparados. Chegou o momento de Galicia. Empezamos. Vota Feijóo, Partido Popular de Galicia. O bipartito dicía que aquí non chegaría o desemprego. Son conductor, levo 11 meses no paro e a única idea do goberno é pornos a limpar con ETA. Hai que parar esta xente. Chegou o momento de empezar a confiar no futuro para o que todos os galegos estamos preparados. Chegou o momento de Galicia. Empezamos. Vota Feijóo, Partido Popular de Galicia. O PP púxonos a Seguridade Social e outros dereitos dos traballadores. Os que están gobernando ahora non fixeron nada co lume ni agora coas riadas. Isto ten que cambiar. Chegou o momento de empezar a confiar no futuro para o que todos os galegos estamos preparados. Chegou o momento de Galicia. Empezamos. Vota Feijóo, Partido Popular de Galicia.